do que van facer para o entroido este ano no colexio? Cálame, cala. A quen se lle ocorre recuperar o entroido tradicional quirogués. Non sei en que falan de entroido choqueiro. Onde imos parar con estas modernidades? Que haberá máis tradicional que o entroido de sempre? Vestirse de Capitán América, de Frozen, non sei, de pirata. Pois a cousa non queda aí. Fálase que este ano imos centrarnos na figura do touro toureiro de Bendillón. Ai, mi madriña, aínda vai ser o touro toureiro o día de entroido. Isto non leva xeito ningún. Só falta que fagamos unha foliada no patio. Bueno, pois non queda outro remedio. Haberá que disfrazarse por ocasión. Bueno, imos logo. Eu vou avisar na casa, se queren vir, que veñan tamén. Imos, home, imos. Haberá que preguntar por aí se alguén sabe algo máis do entroido choqueiro.